Vale, pues. Y ahora conte yo conta toda esta xente, que non nos sabe. Lobo, quédate aí, que agora teño que ir a bautizar un afillado. Dixo, bueno, pois espero aquí. E marchou e dixo, xa ves, xa. E como lle poñeches? Empezadiño. Arre, que bonito nombre lle poñeches. E chegou a la máis adiante, volveu a decir que tiña que ir bautizar outro. E dixolle, ai, teño que ir bautizar outro. Espera aquí. Esperou. E dixo, marchou, bautizou o outro. Pero chegou de volta e dixo, xa vou outro. Foi. É que foi. Tomar outra vez. Aí coa Casa Real, todos os contos ou moitos dos que popularmente se contaban deixaban quedalos mal, non? Sobre todo porque os reis acostumbraban a ser personas soberbias. E o apretaron, dixo o paseriño, cólleme con coidadiño, que son moi pequeniños. E cando estaban deplumando, decíalles, deplumádeme con coidadiño, que son moi pequeniños. E de rico e ben ilustrado de arredor. E o rei comeme, fixolle mal. E dixolle ao rei que foi ao abate, para se o cajaba. Dixolle ao rei desde dentro da tripa, cájame despaciño, que son moi pequeniños. E nesto o rei botou un pedo, pum, cajou o paseriño marchou voando polo aire, e saleu cantando así. E adiante, un monte, noutro monte, pero había un ao que lle quería máis cos outros. Este conto explica moi ben como unha persona, solo coa súa listura, sin ter estudios, pode liberar a un país. Sabe que meu pai, eu viño aquí en nombre del, porque me dixo que lle debe moitas cousas. Dixo, el debe, e ti que ves facer? Dixo, veño lle pagar a renda, pero cunha mentira. Dixo, pois contama. E dixo, usted sabe que meu pai é un home de carto. Neste momento non nos ten, pero ten moitas colmeas. E daquelas que en tiña colmeas era rico. E dixolle o señor, dixo, claro, terá. Dixo, sabe que todos os días meu pai as vai contar. Dixo, contará. Dixo, non, as colmeas non, as abellas. Lleva a machada, mandoulle a dar rebolo para lle asajalo o pescozo. E a jaliña portuguesa, facendo honor ao seu nombre, achou o pescozo de cosou a machada para lá. Cruzou a eira toda, cruzou a parroquia, cruzou 4 montes. E no 5º monte espetouse nunha pedra, fixo chispas, ardeu o monte inteiro. Meu pai a correr atrás da machada non quería perder. Cando chegou, xa tiña o mango queimado. Quixo desenterrar o ferro polo menos para poder aproveitar. E cando que había ali moi bo, colleu o practicante unha presiña de fabas secas que tiña na casa de había 8 anos costas ao lado do lume. E así na mesma mau, apertou hasta que sacou unha pinga de xarabe. E botou yo ao burro na punta do fociño. E o burro soupo llamar. E fixo prrr. E a punta aquela gotiña de xarabe foi polo aire, sin que meu pai contase nela.
Sigue por esta línea.